Un ano máis, as rúas da Pobra converteránse no escenario perfecto dunha proba de atletismo. Chega unha das citas deportivas máis importantes da comarca, a 10ª edición da Carreira Popular Concello da Pobra. O ano pasado reuniu a case 400 participantes e a falta dun día para cerrar as inscricións xa superan os 300. A Mancomunidade decidiu dar este paso con varios obxectivos. Un deles foi mellorar a calidade da carreira en sí mesma a través dunha mellor organización, dunha mellor logística e que, por lo tanto, damos un avance e facer esa sinerxia entre as catro que consigamos un maior número de participantes e que se consolide pouco a pouco esa sinerxia e se irá incrementando, non? A medida que a xente se amarque no seu calendario de probas, pois vir ao Barbanza, vir a Arousa Norte a competir nos 4 concellos. A Rúa da Paz acollerá a saída da carreira, que será a primeira proba do Circuito Arousa Norte 2018 e que tamén pertence ao Circuito Provincial de Carreiras Populares da Deputación da Coruña. É un privilexio para nós vir de novo a Pobra a presentar un evento. Neste caso, a primeira proba, como decía a concelleira, do Circuito de Carreiras Arousa Norte 2018. Só comentar un detalle técnico sobre esta proba que creo que por primeira vez, non, a primeira vez o ano pasado xa foi, creo. É unha proba que ten 3 competicións nunha. Unha proba popular que ten a súa propia premiación, unha proba que entra dentro do Circuito de Carreiras Arousa Norte e tamén unha proba que entra dentro do 6º Circuito de Carreiras, o Circuito Provincial de Carreiras da Deputación da Coruña. Polo tanto, vamos a ter aquí atletas de toda Galicia loitando por 3 competicións nunha. Analizando un pouquiño os atletas inscritos, temos xa atletas de renome, como Yolanda Gutiérrez Robles, Lolo Penas, temos tamén a Uxío, a Buin, que é un triatleta de nivel internacional hoxe en día en Galicia. Seguro que entre hoxe e mañán ás 14 horas, que é cando se pecha o prazo de inscripción, teremos máis atletas. As inscricións estarán abertas ata mañá a través da páxina web semesports.es cun prezo de 6 euros para os adultos. A entrega de premios farase no lugar da meta, no interior da Praza Alcalde Segundo Durán, a 1:30 da tarde. Ademais dos servizos médicos e fisioterapia, a organización disporá de duchas e vestiarios no edificio de usos náuticos.